formulou razóns polas que oporse a estas enmendas, ou cousa que eu lle agradezo. Pero sí que teño que discrepar, señora Prado, no que vostede di de que non estamos antepoñendo os intereses xerais de Galicia por enriba das cuestións partidarias ou mesmo dos exercicios da oposición, porque a única que está antepoñendo os intereses partidarios por enriba dos problemas estructurais deste país son vostedes os que están nas ringleiras do Partido Popular. Fíxese, no día de hoxe vai acontecer algo gravísimo para Galicia ás 6 da tarde, que vai a ser esa grande estafa, a consumación da estafa que é a venda de Nova Galicia Banco. Si vostedes estiveran defendendo os intereses xerais do noso país, estarían impedindo esa tropelía. Sin embargo, efectivamente, están atendendo aos intereses dos vasalos, esos tan amiguiños que son do señor Feijóo. Pero non solamente eso, é que si antepuxeran os intereses xerais, estarían pelexando para que os preferentistas estafados no noso país puderan cobrar o que lle roubaron, hoxe que se vai a consumar a estafa. Ou, por exemplo, poderían falarnos alto e claro de que ten pasado con Pescanova, porque semella que o señor Feijóo tiña información de primeira mano. Creo que iba a ver os fogos, non de Bouzas, dende a casa dese sinvergüenza que meteu este burato negro e que imos a pagar unha vez máis os de abaixo e tamén os galegos e galegas dunha maneira cruel. Claro, poderíamos antepoñer os intereses xerais, cousa que non fan. Fontiñas, efectivamente, sí que fixeron o edificio de Fontiñas, señora Prado. Eu xa sei, traía as fotos, porque o modelo de administración da Xustiza do Partido Popular teña as fotos, son o traslado á circulación dos funcionarios e funcionarias públicas dende o edificio novo de Fontiñas ata a sede o pazo central dos xulgados de Fontiña, trasladando os expedientes xudiciais en carriños da compra. Ese sí que é un modelo moderno de xustiza. De verdade que se o sei, traio as fotos, porque teño as imaxes. Ese, dende logo, non é o modelo dunha administración moderna e eficaz para a Alternativa Galega de Esquerda. Segunda cuestión. Vostede dicía que non comparto o noso modelo de emerxencias, e mesmo dicía que non temos alternativa. Sí que temos alternativa, señora Prado, e quero aproveitar para dicirle que, por certo, ese 112, ese call center que está configurado nesta sección orzamentaria como un investimento, é unha trampa contable. É unha trampa contable. Efectivamente, consellera, seguro que o sabe mellor que a mí, é que eso non pode ser definido como un investimento. É outra cousa, cousa que sabe ver, o que pasa que si poñemos a meter a tesoura, efectivamente, as súas cifras, todavía no que ten a ver co investimento, serían máis terribles do que xa son de por sí. Por tanto, que modelo defendemos? Pois un modelo público, no que ademais non haxa opacidade. Quero lembrarte, señora Prado, a desgraza que vivimos neste país a noite do 24 de xullo co sinistro terrible das víctimas de Angrois. Quero lembrarlle aquelas filtracións que houve dos partes do 112, señora Prado. Quero lembrarlle que está non solamente privatizado, senón que os traballadores, os que nos falamos e traballadoras dese call center, están absolutamente precarizados, que non poden máis. Ese non é o noso modelo. Ese non é o noso modelo. Ese é o modelo dun país rendido e para, sobre todo, rendido para facer negocios. Supoñemos que nas emerxencias tamén haberá unha pequena trama gürtel no que finalmente, claro que sí, veremos como tamén hai rede de financiación con carácter presunto do Partido Popular. Non se rumorice que ainda hoxe está comparecendo alguén moi importante diante do xuiz Ruce. Non se rumorice que así son as cousas. Segunda cuestión. Vostede fala, di que o noso modelo é o das casas de acollidas. Non. O que está clarísimo é que o noso modelo, se pudiéramos elegir, claro que pediríamos unha medida que hai no Código Penal, que é o desterro. Un señor que exerce violencia, desterrado. O problema que vostedes non o permiten. E o que están facendo coas casas de acollida do noso país, sabe que é, señora Prado? Primeiro, intentar privatizadas, facer negocio. En segundo lugar, como están facendo cos puntos de encontro e demais, entregarlas ás causas das religiosas, para que as mulleres esteamos tuteladas pola Igrexa Católica. Eso que están facendo. E eso sí, dar man dinheiro público ás puertas á Red Madre. Lembra o que acaban de publicar no DOBA do mes pasado, 35.000 € a unha rede que non sabemos que demonios fai, eso sí, na provincia da Coruña. Suma e sigue, fago seguimento.
desprendemento de recursos públicos que vaya a esa red secta do Opus Dei. Ese non é, efectivamente, o noso modelo. E termino con outra cuestión. Señora Prado, dende logo, sería convinto que deixen de amordazar a soña de gays e cumplan cos seus compromisos electorais e que cumplan co que teñen asinado que o pacto contra a pobreza. Gracias, señoría. Gracias.